No día de hoxe, a Comisión de Valoración do Decreto Eólico presentoume a súa valoración dos parques admitidos, o que procederá na firma da conseguinte resolución da mesma. Como ben sabedes, os megavatios iniciais obxecto do decreto eran 2.325, adxudícanse 2.290,72, porque no siguiente sobrepasaba esta cantidade e non queríamos sobrepasar eses 2.325. Os parques solicitados no seu momento foron 986, 177 parques desistidos por non acreditar capacidade legal, técnica ou económica, ou, en algún caso, desistir voluntariamente, 52 excluídos por estar en zonas de rede natura ou ben por solapamento con outros parques existentes. Como consecuencia de todo isto, e despois de que vos den a adxudicación, a relación de adxudicatarios, o que hai que sinalar, en primer lugar, é que a participación pública, é dicir, a participación que vai ter a Xunta de Galiza nestes parques, ascende ao 14,22%, un equivalente a 325,74 megavatios que, en certa maneira, podería decirse que son públicos. Os proxectos industriais asociados van a significar un investimento do orden de 1.400 millóns de euros e unhos postos de traballo xerados do redor dos 8.000 empregos. A maiores, o emprego en parques eólicos na construción mobilizará outros 3.000 traballadores durante a construción dos mesmos. A participación da propiedade tamén en función deste decreto recolle que un porcentaxe de participación sobre a facturación bruta anual deses parques, é dicir, para os propietarios dos montes, irá entre o 1 e o 3%. O que equivaldrá seguramente a uns 16 millóns de euros estimados anualmente para todos os propietarios dos montes. Así mesmo, a porcentaxe de beneficios que no seu momento o INEGA obteña deste participación pública e de acordo con conversacións que xa tiñamos mantidas tamén ca Federación Galega de Municipios, un 40% deses ingresos do INEGA, dos beneficios que obteña o INEGA desta participación pública, irán a obras ou proxectos dos concellos. E un 10% deses beneficios irán tamén ás comunidades de montes presentando proxectos de desenvolvemento rural. É dicer, que hai un amplio beneficio de carácter económico tamén para a Xunta de Galiza que redunda en aqueles en que están máis afectados. O resto dos recursos do INEGA servirán para poñer en marcha proxectos de un e de outro tipo. Para min, a resolución ten un gran beneficiario, un gañador, se así se pode decir, que é Galiza. O gran gañador deste concurso é Galiza. E o é porque as cifras que acaba de dar agora mesmo o conselleiro son ben ilustrativas. Dos máis de 2.200, en concreto 2.290 megavatios en proxectos admitidos a trámite, quen vai ser a entidade que xestione un maior número de megavatios? Pois a Xunta de Galicia, como entidade representativa de todos os cidadáns de Galiza. E o vai a facer, como dixo o conselleiro agora, revertindo todos os beneficios que esa adxudicación supoñen nos cidadáns en galegos. Un 40% directamente aos concellos onde estén ubicados os parques e a outros que teñan esa afectación, un 10% a aqueles mancomunidades de montes e mancomún que teñan parques eólicos e o restante ao conxunto do país para mellorar a eficiencia enerxética e a nosa capacidade
para que os cidadáns teñan un nivel de vida cada vez mellor, non? O proxecto presentado non acadaba as exixencias que desde o decreto eólico se facían, non cumplía eses requisitos. Isto era un concurso público, como eu manifestaba precisamente fai 3 meses ante unha pregunta deste tenor, que aparte de ser un proxecto que era interesante, tiña que ser un proxecto que se adaptara ás condicións do concurso. Non se adaptaba a estas condicións e entonces, evidentemente, en cumplimento da legalidade, da objetividade e da transparencia, non acadou a puntuación necesaria. Que condicións se pode saber? A próxima dúbida xurídica que se diga cal. Entón, a partir de aí podemos falar, porque se non estamos falando de dúbidas, cal. Cando se plantexe unha dúbida, e terá que plantexar algún dos interesados, os que participaron no concurso, nos dirá: eu considero que isto non se atendeu. E en todos os servizos xurídicos, se é así, contestarán cal é o seu criterio xurídico. Pero seguir falando desta especulación de dúbidas non ten absolutamente ningún sentido. Usted conoce algunha denuncia en un xulgado que diga: eu teño dúbidas de que a cousa este ben. Usted terá toda a dúbida que queira, usted dígame en que está mal, e a partir de aí falamos, non? E iso será o que teñan que facer os interesados, como en todo o concurso, non plantexar dúbidas, senón, se algo consideran que non está ben, ou que os seus dereitos non están recollidos, como en todo o dereito do mundo, o plantexarán, e os servicios xurídicos contestarán acaidamente, non? Como pasa en todos os concursos. Ahora xa temos unha resolución, deixémonos de dúbidas e vamos á realidade dos feitos. Esta é a realidade dos feitos, hai unha resolución, e como en todo Estado de Dereito, todo o mundo terá a oportunidade de considerarla boa, mala ou regular. O malo é que agora acabouse a especulación. Agora, o que considere boa, terá que dar poucos argumentos, e o que considere mala, terá que dalos con todo o dereito, e aí que haberá a obriga de contestalos.